En segundo lugar, tamén respecto aos tésimos poñer en marcha de inmediato un circuito específico para a realización das PCR á comunidade educativa a través do COVID Auto. Por tanto, entre mañá e o luns empezamos un sistema de test PCR para calquera eventualidade que se produza nunha aula. Neste caso, facemos un COVID autoescola onde se vai a permitir asilizar a realización das provas diagnósticas, disminuir o tempo de sospeita e diagnóstico, acelerar o proceso de identificación dos contactos estreitos e reducir a presión sobre a atención primaria e especialmente pediátrica. Que ocurre? Cada vez que se detecte un caso nunha aula, ese caso dé a lugar a necesidade de diagnosticar por PCR a toda a aula, a xefatura territorial de Sanidade e a xefatura territorial de Educación establecen contacto e automáticamente toda esa aula se deriva a un covid autoescola que estará ubicado en todos os hospitais de cada área a efectos de que os alumnos non teñan que acudir ao centro de saúde e a efectos de non recargar a asistencia sanitaria pediátrica nos centros de saúde ou nos puntos de atención continuada